fixeches que seres queridos nos deixasen. Fixeches que por primeira vez sentísemos morriñas en sair da casa. Roubaches as apertas. Fixeches que os nenos visen como os seus pais tiñan medo por primeira vez. Roubaches os recreos do cole. As festas, as verbenas. Sabes o que che digo? Que por moito que o intentes, este nunca será o teu ano. Este será o ano dos que naceron. Dos que se enamoraron. Dos que casaron. Dos que mercaron a súa casa ou estrearon o seu primeiro coche. Non vas poder con nós. Non vas poder con estas praias. Nin con estas carballeiras. Non nos vas roubar a nosa alegría, nin as nosas comidas. Non vas poder con nós. Non vas poder con nós. Porque poremos a máscara e luciremos ollos. Que en Galicia hai ollos bonitos de carallo. Claro que manteremos a distancia social. Sempre fomos un pouco toxos. As apertas darémolas co corazón. Non, non vas poder con nós. Nin co cariño das aboas e dos avós. Nin co noso malo será. Nin coas nosas vilas, nin coas nosas cidades. Así que, vaite e non volvas. Porque non vas poder evitar que o ano que ven, dende todo o mundo, a xente camiña ata Galicia. Porque esta terra leva séculos marcando camiño. Non vas poder con nós. Nin coa nosa terra. Nin coa nosa forma de vida. Nin poderás evitar. Que cada un a súa maneira. Pero todos xuntos. Gritemos. ¡Vivamos como galegos! ¡Vivamos como galegos! ¡Vivamos como galegos! ¡Vivamos como galegos! Definitivamente, COVID. Que che dean.